Avisadesme vos para empezar. Sí, ya. Avisa cuando ustedes... Ya está, vale. Bueno, pois moi bons días, moitas gracias por achegarvos hasta esta rolda de prensa na que vamos a explicar os asuntos máis destacados da Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Entre eles está a aprobación da solicitude de 3 concellos, do de Ourol, Foz e Bóveda, para destinar a novas obras os remanentes os aforros resultantes da execución de actuacións que foron financiadas con cargo plan único do ano 2019. No caso do Concello de Ourol, vai a destinar eses preto de 10.500 euros para a reparación e mantemento de pistas e accesos nos núcleos de Miñotos, Xerdiz e Merille, e tamén para a construcción de badéns redutores en Vilares. No caso do Concello de Foz, vai a adicar os remanentes deste plan único do ano 2019, que suma un importe de algo máis de 54.000 euros ao acondicionamento de camiños en Vilaronte. E, por último, no caso do Concello de Bóveda, son 1.500 euros de remanentes e vanse destinar a execución dunha obra de pavimentación e para facer tamén traballos de xardinería na área recreativa de Ver. Ademais deste punto de aprobación de remanentes destes 3 concellos, abordamos 2 puntos importantes relacionados co funcionamento do parque móvil da Deputación de Lugo. Por unha parte, a compra dunha furgoneta que leva un importe de 25.632 euros para que resultou adxudicataria a empresa Breogán Motor SL e que vai a entregar o vehículo xa pintado e rotulado, matriculado, por suposto, no parque móvil nun prazo dun mes, en 30 días, e con este novo vehículo, con esta furgoneta, que vai estar destinada a mantenimento, vaise a gañar eficiencia no uso dos recursos porque ten unha maior capacidade tanto para transportar persoal como para transportar material. E a outra parte importante relacionada tamén co parque móvil e que foi aprobado nesta Xunta de Goberno é a adxudicación á empresa Repsol Lubricantes e Especialidades S.A. o suministro de emulsión asfáltica para o parque móvil durante o plazo de un ano. Sería prorrogable por outro máis en caso de que así se quixera, e por un importe de case 1 millón de euros, concretamente 937.750 euros. Este contrato de emulsión asfáltica sírvenos para o mantemento tanto da rede viaria provincial, deses máis de 4.000 km que ten a Deputación de Lugo, como tamén das estradas e pistas municipais, porque, como ben sabedes, o parque móvil moitas veces é un instrumento moi útil para os concellos da provincia de Lugo, co que cooperamos para que as arcas municipais non se vexan tan resentidas nas actuacións que fan eles nos propios viais dos concellos. Polo tanto, colaboramos a través deste servicio no acondicionamento de vías municipais tamén, ademais de facer o mantemento de toda a rede viaria provincial. Noutra orden de cousas, hoxe se licitou o contrato dos servicios necesarios para a materialización do Plan de Medios da Deputación de Lugo, un instrumento novedoso, fundamental para a planificación das accións de publicidade institucional que se vai a desenvolver por esta entidade e que ten unha condición importante, sobre todo porque ven a reforzar a transparencia na xestión e o orzamento para este primeiro ano son 764.000 euros. En relación con outros asuntos, tamén importantes, sobre todo na época que estamos vivindo, hoxe aprobouse a licitación do contrato do Servicio de Prevención de Riscos Laborais Alleo da Deputación. Isto é o servicio que realiza as labores a maiores das que fai o propio Servicio de Prevención desta institución. En concreto, se basa nas especialidades de seguridade no traballo, de vigilancia da saúde e que ao mesmo tempo ofrece este apoio e tamén asistencia técnica para o desenvolvemento das especialidades de hixiene industrial, ergonomía e psicoloxía aplicada. Con este contrato refórzase o sistema de prevención de riscos laborais da Deputación, duplícase o investimento pasando dos preto de 60.000 euros do anterior prego aos casi 112.000 deste e, entre outras melloras, introdúcense servicios e medidas para previr e combater a COVID-19 co único obxectivo de minimizar o risco de contagio e propagación do coronavirus, controlando esa situación epidemiolóxica entre os 600 traballadores desta casa.
Trátase de afrontar con garantías a situación provocada polo virus en tanto siga circulando e teña presencia entre a población, protexendo aos 600 traballadores e traballadoras desta institución. Nese contrato, tamén por primeira vez, se introduce a realización de recoñecementos médicos adaptados aos riscos de cada posto de traballo, o que leva consigo probas médicas especiais e que se engade tamén, cubrindo as garantías, engade novas garantías no control da saúde e do benestar de cada un dos traballadores da institución. Nestes pregos van incluídos 23 centros de traballo cos que dispón a Deputación de Lugo e entre eles xa se contemplan, xa están recollidas as residencias de Castroverde e Pedrafita do Cebreiro en previsión da súa próxima apertura, si todo vai ben e os novos tempos non lo permiten, que estarán en marcha antes de finais de ano. Por estes motivos e tamén polo incremento da plantilla de traballadores, que, como dixen fai un momento, alcanza xa 600 persoas, o importe deste contrato para a prestación do Servicio de Prevención Alleo duplícase con respecto a anualidades anteriores e chega case a eses 112.000 euros que comentaba fai un momento. O prazo de duración deste contrato será de 2 anos, prorrogable en todo caso se así se acorda por outros 2 máis. E quixera aproveitar este punto para facer un recoñecemento público do gran traballo que se veu desenvolvendo dende o principio da crise sanitaria por parte do Servicio de Prevención desta Casa, da Deputación de Lugo, en coordinación, por suposto, co resto de departamentos e con todos os centros de traballo da institución, pero recoñecendo o seu esforzo e traballo, cal nos permitiu ir implantando medidas de seguridade, medidas de prevención dirixidas a todas as traballadoras e traballadores, pero tamén a toda a cidadanía que acude ás nosas instalacións ou é usuaria destes servicios, así como sendo exemplo para outras administracións que tuveron como un espello a Diputación de Lugo a hora de implementar medidas nos seus centros de traballo. E remato xa lembrando que dende a área de promoción do territorio e turismo mantemos aberto o prazo ata o día 21 de agosto, dentro dunha semana, polo tanto, o prazo para a presentación de candidaturas aos premios a hostelería e o turismo Lugo Cambia. Como ben sabedes, con estes galardóns o que queremos recoñecer e é tamén poñer en valor o traballo tanto de persoas como de empresas como de institucións a favor da promoción da nosa provincia, en este caso da promoción turística, así como tamén as actuacións innovadoras no mundo de hostelería, e creo que este ano son máis importantes que nunca, primeiro por ser esa primeira edición, pero segundo tamén porque nos encontramos nun momento no que é máis importante que nunca facer ese recoñecemento especial a todas as empresas e a todas as persoas que están volcadas na súa vida laboral na hostelería e no turismo. Polo tanto, un ano no que é necesario, pero simbólicamente tamén polo que representa en canto a economía o turismo e a situación que se está vivindo. Polo tanto, sendo estes sectores un dos principais afectados pola crise, tamén queremos facer fincapé en que permanece aberta esta posibilidade de presentar candidaturas aos premios. E desde aquí animar a todos os que nos vexan ou escoiten a que presenten candidaturas a eses galardóns que, como dixen, poden ser tanto persoas físicas como xurídicas, poden o facer a título individual ou colectivo, poden ser institucións, entidades públicas ou privadas, asociacións, colectivos sen ánimo de lucro, de ámbito local, de ámbito autonómico, que destaquen, eso sí, nalgunha das dúas modalidades deste premio e para iso teñen as bases a súa disposición na web de turismo da Deputación de Lugo, en calquera dos teléfonos deste servicio tamén lles podemos informar. E pola nosa parte, nada máis, demos conta dos asuntos da Xunta de Goberno e se algunha aclaración necesitades, pois a facemos con agrado. Non? Todo claro? Moi ben, pois moitas gracias. Listo.